Tras meses de traballo, a polémica musealización do xacemento Vilagarcían de Castro Alobre chegou hoxe ao seu fin. A actuación foi posible grazas a un protocolo impulsado entre a Deputación de Pontevedra e o Ministerio de Transportes. Esta mañá, tanto a presidenta provincial como o alcalde da cidade presumían do resultado. Logo da controversia xerada en torno á actuación, Carmela Silva insistía en que se cumpriu con todo o que exixe patrimonio. É unha intervención que sigue todos os parámetros de patrimonio, todos os parámetros legais, todos os parámetros de o novo modelo de posta en valor do patrimonio arqueolóxico. Tamén indicou que a actuación foi executada por unha empresa especializada en patrimonio e coordinada por arqueólogos. Por alcalde, o resultado final transforma o espazo devolvéndolle os restos castrexos todo o seu valor. É unha intervención que o que fai é poñer en valor o principal, que ten que ser os castros, e con unha especial dificultade porque non soamente respetar o noso patrimonio, senón tamén respetar este entorno natural maravilloso que temos. A presidenta provincial mesmo asegurou que o resultado final vai gustar ao 99% dos veciños, aínda que di, sobre gustos non hai nada escrito. Todo o mundo pode ter distintos gustos, eso sí, sempre hai que ter un inmenso rigor e seriedade, rigor e seriedade. E cando algo dice isto me gusta ou isto non me gusta, perfecto, é o subxetivo, pero o que importa é o obxectivo. Sobre futuras excavacións, o alcalde asegura que a musealización non vai ser un problema. Agora vamos a ir paso a paso. Vamos a, de momento, disfrutar e poñer en valor e que todos coñezamos o que teñamos aquí. Vamos a darlle pois vida a todo este castro, despois poderemos pensar en futuras intervencións. As obras acometidas en Castro Alobre xeraron críticas entre os veciños, asociacións de patrimonio, arqueólogos e formacións políticas. A intervención mesmo foi obxecto de debate no Congreso dos Deputados a través dunha iniciativa de Podemos.